Mira. Avanzando por ahí. A función desto é que non se mova, ainda cando está mal tempo, ainda que se apreten, pois sempre balancea, verte, hai que ter precaución. Cando está mal tempo, o maior problema son a freidora ou o aceite, que hai que ter cuidado. É nada adaptarse. Vaise que adaptar ao mar, non o mar se pode adaptar a nosotros. Hai días que se pode cociñar, deixar libremente aí a sartén, non pasa nada. Pero outros días, pois hai que ter precaución de que non caiga ninguna cousa, queimarte ou sufrir un accidente. Adaptarse ao mar, sencillamente. A libertad que tes en terra, nates aquí. Aquí todos os días son igual. Aquí non hai distinción entre ser domingo ou lunes. Aquí estás producindo as 24 horas. O mundo do mar depende do teu traballo. Traballas, ganas. Non tes un sueldo fijo. Entonces, claro, veste obligado a arriesgar. O sea, intentas minimizar os riesgos, pero o riesgo cero non hai. É peligroso. E sobre todo cando hai mal tempo, porque o barco é unha plataforma inestable, estáse movendo sempre. Entón, claro, hai que ter equilibrio, pero cando hai mal tempo, a cuberta é peligrosa.
Ainda este inverno pasado, xente que desapareceu en maniobras de coberta. Ven un golpe de mar na maniobra de cando estás arreando os cabeceiros a Galiza e eso, e entrou mellor un golpe de mar e xoreba da coberta, despois xa non o topas. De noite, sempre se vale pasar nas peores condicións, mal tempo de noite, despois non encontrar. Cantos sodes na tripulación? 15. Suele ser tripulación estándar. 15. Noutros andan 16, noutros andan 14, pero bueno, o estándar son 15 personas. 15 tripulantes. Isto é como un gran hermano con 8 días, é a base de traballo, desde o sofá. En 8 meses, 2 días en terra. Ese ano non vimos. Pero si, ao final non deixamos de ser 15 homes aquí todos xuntos durante moitos días, Queima, neste barco a tripulación xa é de moitos anos, a maioría pode vir un, así de cando se retira un, pero a maioría somos de moitos anos, xa nos conocemos todos, xa sabemos por onde respira todo o mundo e levamos aquí, hai xente aquí que levamos máis de 20 anos aquí xuntos. Ese é o camarote do barco. Parece o cuarto dos zapatos, pero é un camarote, Pero tamén pudestes avisar que facía ben a cama, Abre unha carta náutica, o que é máis interesante. É que como pon as letras No, así... sí, pero a carta lexe de outra maneira, a carta lexe así. Pasa que esta non é moi curiosa, pero bueno, aí. Pero pois outra. Antes isto tiña que facer todo con compás, lápiz, con regla, que escuadra, cartabón, entonces trazabas os rumbos, trazabas as largadas, facías todo. Non había aparatos, hoxe en día isto pasou a un segundo plano. Segundo ou terceiro, non se usa. Xa non se sabe usar. Esa é a do Porcupín, da costa de Irlanda, dun sitio famoso. Porcupín, o Gran Sol, verdad. Onde suele haber pior tempo de todo o Gran Sol é aí, Porcupín. Pois outra, non? Esa está ben. Esta? Sí, esa ten mellor pinta. Sí. Xa do norte de Escocia, non? Das Orkney, sí. Este, sí. Sí. Este é do norte de Escocia, das Orkney, das Islas Orkney. Islandia xa é cerca de Islandia. Para que servían as cartas de navegación? Pois tú aquí é onde trazabas os rumbos para navegar, para pasar polos canales, para ir a un lado a Escocia, para ir a Irlanda, para ir a Islandia. Entón tiñas que trazar aquí os rumbos co compás, con escuadra, entón facías os rumbos e un punto de partida e un punto de chegada, chamábase estima. Pero isto toda hora quedou obsoleto desde que está os satélites, isto non... Ahora o día que se fastidien os satélites, quedaremos outra vez a dúas velas, porque isto xa... Ahora a maioría da xente, cos españoles, cada vez somos menos. Nós, por exemplo, andamos 15 tripulantes. E seremos entre 5 e 6 españoles. Outros 6 ou 7 indonesios e outros 4 ou 5 peruanos. Está todo diversificado. É un senegalés e... Antes a maioría da xente era toda española, pero agora cada vez menos. E que aquí ahora mesmo, se non é mano de obra estranxeira, pois non sei que sería desto, estaríamos amarrados todos prácticamente. Teleponnya satu memori card itu mau tambah berapa itu loh? Iya, bawaannya 4 giga ya. Tapi nanti ditambah apa kartu memory cardnya tambah 32 gitu loh tambahannya.
Datang nggak nyimpan di HP semua itu. Masih ngetren tuh. Memorinya sendiri 32. Aku Darko kalau mau ya udah gantiin aja, nggak usah diuntungin, nggak usah dirugiin kalau mau loh. Maksudnya HP ku nanti aku beli lagi HP nanti. yang lama. Yang bukan yang baru ini, karena kalau Darko Harga berapa emang? ya 200 kurang 10 sen. Coba saya lihat.